tal, señoras e señores? Benvidos e benvidas a unha nova edición de As Pontes. Hoxe, xornada na que toca botarlle unha ollada ao que acontecía na nosa vila nestes últimos 7 días e comezamos en clave política, porque despois do Antroido regresaban as sesións, neste caso plenarias á Casa do Concello, sesión ordinaria do mes de marzo, en a que se abordaban os seguintes asuntos. Tras a festa do Entroido regresaba a actividade política á Casa do Concello, nesta ocasión da manda a sesión plenaria ordinaria do mes en curso e que estivo presidida polo alcalde Valentín González Formoso. A convocatoria, que se estendeu máis aló das 3 horas, abriuse dando luz verde a actas de sesións previas e da man de varios decretos promulgados nestes meses atrás. A semana tamén se aprobou por unanimidade a decisión de instar ao Goberno de España á creación dun decreto que modifique a actual Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financeira para que se permita o libre uso do superávit das entidades locais. Deste xeito, as administracións locais disporán libremente do seu superávit, uns fondos que poderán usar máis aló das limitacións que, tal e como apuntou o alcalde das Pontes, recolle a vía adicional se está nunha lei aprobada en 2012. Por outra banda, acordouse coa posición do Partido Popular que o Concello das Pontes apoia a manifestación convocada pola plataforma SOS Sanidade Pública, que terá lugar en Santiago o 6 de abril, en a que se demandará unha atención sanitaria de calidade con recursos materiais e humanos suficientes. Asemade, acadábase de xeito unánime o apoio institucional á declaración deste 2025 como ano de Castelao. Como punto final, os grupos da oposición deron lectura ás preguntas de control aos diferentes membros da Corporación Municipal. E, por suposto, o Concello das Pontes tamén se está a sumar ás reivindicacións do Día Internacional da Muller, do 8 de marzo, foi da man da lectura do tradicional manifesto, precisamente que se facía este mesmo mércores tras a sesión plenaria, e o que daba en lectura a edil Tania Pardo e tamén a voceira do Partido Popular, María do Pico. O Concello das Pontes tingueuse demorado esta semana para conmemorar o Día Internacional da Muller. Unha xornada marcada no calendario cada ano dende a área de Benestar Social, o Centro de Información á Muller e a área de Comunicación, na que poñer o foco na procura da igualdade real de homes e mulleres a todos os niveis sociais. Como é habitual, dende o Executivo local ideouse unha serie de actividades que se van desenvolver ao longo de marzo, pero onde un dos principais actos foi o manifesto institucional, o que na xornada do mércores daban lectura a concelleira de Benestar Social Tania Pardo e a voceira do Partido Popular María do Pico. Un texto elaborado por todos os partidos políticos con representación na Cámara Municipal e no que unha vez máis se puxo enriba da mesa a necesidade de apostar por políticas en prol da igualdade que protexan as mulleres ante todo tipo de violencias e que loiten pola paridade e a igualdade real en todos os eidos da sociedade, máis agora que moitos países teóricamente avanzados se está a retroceder nos dereitos da muller. Bo día, imos dar lectura á declaración institucional do Concello das Pontes para o día 8 de marzo, o Día Internacional da Muller. Esta é unha declaración concordada de todos os grupos que formamos a Corporación Municipal. O Concello das Pontes vai a conmemorar o 8 de marzo, Día Internacional da Muller, reafirmando o compromiso do municipalismo cos dereitos das mulleres para acadar a igualdade de xénero en todos os espazos da vida política e social local, dende o pulo de medidas concretas que reforcen os dereitos das mulleres e as nenas para que sexan protagonistas do seu presente. Este ano facémolo baixo o lema Dereitos, Igualdade e Apoderamento para todas as mulleres e nenas, promovido dende a ONU Mulleres, facendo un chamamento á acción para acadar a igualdade de dereitos e oportunidades para todas as mulleres, e en especial as mulleres novas e as nenas, agora que se cumpren 30 anos de Declaración e Plataforma de Acción de Beijing, adoptada por 189 gobernos durante a 4ª Conferencia Mundial sobre a Muller, celebrada na capital chinesa. En 1995 sentaron as bases para o avance dos dereitos das mulleres e nenas en todo o mundo, desde a intervención ás políticas, os programas, o investimento que teñen efecto na educación, a saúde, a paz, os medios, a participación política, o apoderamento económico e a eliminación da violencia que aínda padecemos. As mulleres e as nenas constituímos a mitade da poboación e, polo tanto, tamén a metade do seu potencial. Pero a desigualdade de xénero prevalece e estanca o progreso social e, por iso, é vital que traballemos polo empoderamento das mulleres, especialmente das rapazas e das nenas. Empoderamento significa xerar maior autonomía para as mulleres, recoñecer e visibilizar as súas achegas. Isto implica participar plenamente en todos os sectores, o económico, o político e o social.
A realidade demostra que son moitas as áreas onde a brecha de xénero, as diferencias entre mulleres e homes é aínda un lastre para a nosa democracia e unha manifesta injusticia para as mulleres. 30 anos despois, sigue sendo necesario reforzar a nivel global e local a aplicación de medidas en 3 áreas clave. Fomento dos dereitos das mulleres e nenas fronte a toda forma de violencia, discriminación e explotación, promoción da igualdade de xénero, elevando as voces das mulleres e nenas para acabar coas desigualdades, e garantir o acceso inclusivo de mulleres e nenas á educación, o emprego, o liderado e os espazos de toma de decisións. A igualdade é unha cuestión de calidade democrática e tamén garantía de que o benestar sexa unha realidade para todas as persoas e non a nosa conta. Para poder logralo, os poderes públicos temos a obriga de adoptar políticas aplicando a transversalidade de xénero, coas que facer realidade real e a igualdade económica e cultural e así acadar unha sociedade máis democrática, xusta, solidaria e igualitaria. Aínda queda moito por facer para acadar a igualdade real e efectiva entre mulleres e homes en materia de emprego e cuidados. Conseguir a paridade na toma de decisións e acabar ca fenda salarial, rematando coa parcialidade involuntaria a que se ven obrigadas moitas mulleres. É imprescindible potenciar os servicios de cuidados dende o público para facilitar que a maternidade non penalice as mulleres no mercado laboral, porque sobre elas recae o peso dos cuidados. As consecuencias deste feito non se miden só en termos de renta presente, senón que tamén afectan as pensións futuras. Actuacións destinadas a impulsar a corresponsabilidade e a corrixir as situacións de desigualdade das mulleres desde o ámbito rural ao investigador e tecnolóxico, porque ningún deles son compartimentos estancos e só abordándoos transversalmente poderemos deseñar os mecanismos certeiros para acabar coa desigualdade. Tamén somos moi conscientes das maiores dificultades que teñen as familias monoparentais, máis do 80% encabezadas por mulleres. As mulleres rurais, con maior dispersión de recursos e máis dificultades para acceder a eles. As mulleres con discapacidade ou migrantes, atravesadas por diversas discriminacións que aumentan a súa vulnerabilidade. Debemos seguir demandando políticas dirixidas a lutar contra a pobreza infantil e a de moitas mulleres con fillos e fillas a cargo. Políticas contra a prostitución e trata de mulleres e nenas, contra os ventres de alugueiro, contra todo aquilo que supón un ataque frontal aos dereitos humanos das mulleres. Acabar coa discriminación entre mulleres e homes e o patriarcado resulta non só un deber ético, senón un inaprazable compromiso histórico no que todas as institucións públicas deben e teñen que participar de xeito activo. Tamén é preciso reivindicar a loita e persistencia de todas as mulleres que traballaron e loitaron por facer deste mundo un lugar máis igualitario. A valentía de todas elas lémbranos que outro mundo é posible se retomamos e continuamos as demandas históricas que atrasaron a participación das mulleres nos espazos educativos, económicos, sociais, culturais e políticos. Escoitar e facer valer as súas voces, experiencias e achegas significa derrubar todas as barreiras que impiden o exercicio dos nosos dereitos e, con iso, erradicar calquer tipo de violencia e discriminación. Desde o Concello das Pontes amosamos o noso compromiso coa erradicación da violencia de xénero, o fin da precariedade laboral e a brecha salarial, a defensa dos dereitos sexuais e reprodutivos das mulleres, a abolición da trata de persoas con fins de explotación sexual. Queremos unha sociedade paritaria, participativa, na que as mulleres ocupemos o lugar que nos corresponde por dereito. Unha sociedade que trata as mulleres como persoas libres para tomar as súas propias decisións. Hoxe en día, malia os avances que temos conquistados, estamos a ver como os dereitos tamén se poden perder. É preciso seguir impulsando medidas encamiñadas a garantir o cumprimento dos dereitos e obrigas recoñecidos a día de hoxe na legislación vixente. Impulsar novas políticas e seguir a traballar de maneira transversal en todos os ámbitos para conquistar novos dereitos e impedir calquer retroceso nos xa recoñecidos. O 8 de marzo é unha data para reivindicar todo o que queda por facer. A igualdade real e efectiva é o horizonte cara o que temos que camiñar xuntas, unidas e firmes.
Existe unha ameaza real de reversión dos logros das mulleres que tanto esforzo costou conseguir. Declaramos a nosa firme bondade para continuar creando unha sociedade xusta, onde as mulleres e homes teñan os mesmos dereitos e onde as nenas e os nenos medren en igualdade de oportunidades con independencia do seu xénero. O 8 de marzo queremos destacar, fronte aos que negan, vulneran e atacan os dereitos das mulleres, o profundo valor democrático que o feminismo supón para a liberdade das mulleres en todo o mundo. Xuntas e xuntos podemos construir un mundo onde todas as mulleres e nenas podamos vivir libres de discriminación e violencia e así acadar a igualdade real. Moitas grazas por acompañarnos. Graciñas. A semana desta mesma semana tamén se poñen en marcha dúas exposicións. A primeira delas inaugurábase onte mesmo na Casa do Peso. Estivo protagonizada polas propostas das integrantes do obradoiro A Mirada Feminina a Traverso da Arte, tamén impulsada dende a Concellería de Tania Pardo. Sei que fai tempo que o fixeches, pero quixémolo facer coincidir dentro da programación do 8M, do Día Internacional da Muller, un pouco tamén para darlle o simbolismo que ten os vosos talleres, non? Sodes todas mulleres, cas vosas naceu como un taller de mulleres cuidadoras e foi evolucionando ata un taller dun espazo de estar xuntas, de empoderamento, de aprender un montón de cousas, en xeral de cada unha de vos, un aprendizaxe común. Isto é un pequeno resultado, porque tedes moitas cousas ainda para mostrar, moitas, do que estades facendo, vale? Entón, por eso inauguramos hoxe. Xa sei que pasou bastante tempo dende que acabaxe de o taller. Bueno, pero quedaba así como un pouco, pasa que se pero deixámoslo para... Pregúntalles, se les parece ben, deixalo para... Claro, tamén o colocamos aquí abaixo por ese motivo, vale? Para que a xente veña a actividade aquí do Peso, ou veña ao cine, ou veña a actividades, que o vexa aquí. Una vida en una mirada. Somos un grupo de mujeres que nos hemos pasado una vida cuidando, bien en casa o en nuestros trabajos, o en ambos planos. Dejamos atrás lo de ser cuidadoras, aunque seguimos cuidando, sobre todo a nosotros mismos, para ser mujeres empoderadas. Dicen que la mirada es el espejo del alma, por eso hacemos esta exposición para que cada quien saque su conclusión de cada mirada. Nosotras sacamos las nuestras y con ellas alzamos la voz para decir muy fuerte, somos mujeres, pero ¿qué mujeres? Mujeres empoderadas. Muy bien. ¡Toma! Esta mostra vai estar aberta ata finais de mes e xunto a ela tamén poderemos desfrutar da colección de fotos Living la vida madre e que esta mesma tarde se inauguraba no Centro de Interpretación da Mina. Esta segunda iniciativa recolle instantáneas de 16 mulleres en diferentes fases da súa maternidade e poderá visitarse ata o día 31 de marzo. Ímonos agora ao Centro de Saúde das Pontes, porque o Concello e todos os colectivos veciñais da vila reclaman da Xunta de Galicia que se poña aquí en marcha no noso municipio o servizo de raios X e tamén que se cubran as dúas prazas de pediatría. O Concello das Pontes e os colectivos veciñais da nosa vila exixen á Xunta de Galicia a implantación de forma urxente do servizo de raios X no centro de saúde do municipio. Unha demanda que xa o Goberno municipal realizaba en ocasións previas e que polo momento non obtivo resposta de algunha, neste caso por parte da Xunta de Galicia. Neste senso, dende o equipo de Goberno apuntan que se está a privar a veciñanza o acceso universal e gratuito á sanidade, obrigándoos a realizar desplazamentos innecesarios a concellos como Ortigueira, Pontedeume ou Ferrol, o que implica custes económicos e importantes perdas de tempo, malia que tal e como recalcan dentro do Concello, o Centro de Saúde das Pontes conta co espazo suficiente para albergar este servizo. Outra das demandas que recolle este escrito conxunto é a dotación de orzamento axeitado suficiente para poder sufragar este servizo sen que teña que ser o Concello quen acabe suplementando o gasto. Concello e entidades veciñais tamén reclaman a cobertura total e a tempo completo das dúas prazas de pediatría asignadas ao Centro de Saúde local, recordando que só está coberta unha delas e non durante todos os días de semana, o que provoca que os 1000 menores de 14 anos que residen na vila teñan que ser derivados en moitas ocasións aos servizos de atención pediátrica de Ferrol ou ao servizo de urxencias da área sanitaria.
A Administración local e o tecido asociativo das Pontes remarcan que se trata dunha situación inadmisible e que non é nova. E xa nos días iniciarán unha campaña de recollida de sinaturas para exixir a implantación de forma urxente tanto do servizo de raios X no Centro de Saúde das Pontes como o reforzo da atención sanitaria no municipio. Máis cousas porque hoxe tamén temos que falar de obras. Esta mesma semana o Concello anunciaba que vai destinar 85.000 euros á mellora do camiño de Niño de Azor. O Concello das Pontes vai destinar unha partida de 84.542 euros á mellora do viario a Niño de Azor na parroquia do Freixo. O proxecto que vai sufragar a Deputación da Coruña dará continuidade ás actuacións de mellora na zona desenvolvidas nestes anos atrás. Con respecto aos traballos que se van realizar, pavimentarase un novo tramo ata o cruce que dá acceso ao núcleo de Niño de Azor mediante o barrido da calzada, a limpeza e perfilado das marxes e cunetas cunha capa de saburra e deste xeito a fin é evitar o chanzo producido polo recrecido do firme. Asemade, vanse reparar as fochas existentes con mestura bituminosa e tamén se estenderá unha capa de aglomerado asfáltico en quente e repoñerase a sinalización horizontal e vertical. Na continuación a este tramo, ata o límite co Concello, procederase a reparación de fochancas mediante mestura bituminosa en frío. E, por suposto, non podíamos esquecernos esta semana de botarlle unha ollada ao que daba de si o Antroido aquí na nosa vila. O domingo tivemos nova edición da Feira do Grelo, convocatoria número 44 e que foi todo un éxito de participación e de público. As Pontes vivía un ano máis con moita intensidade a fin de semana do Antroido. É que novamente a nosa vila se convertía nunha festa do bo comer, da mellor diversión e das actividades máis entretidas para público de todas as idades, damando unha nova edición da Feira do Grelo. 2 días de actividades para todo tipo de gustos, que malia cumprir con entre 4 anos, volveu ser todo un reclamo para a veciñanza e visitantes de todos os puntos da contorna. Xa o sábado arrincaban as primeiras actividades, coa apertura dos postos de artesanía e produtos agrícolas e gandeiros, a mostra dos Amigos da Madeira ou a exposición de animais de raza galega da Asociación Boaga. É que non houbo quen se resistise a ver a labor de talla torneado dos Amigos da Madeira, a facerse con algún que outro artigo feito a man por parte de Comeluz ou dos diferentes talleres de coiro, bixutería ou bordado que se achegaron ata as Pontes. Xa na Avenida da Coruña, o arume dos freixos recén feitos enfeitizou a moitos veciños e visitantes que levaron para os seus fogares dúcias deste saboroso postre do Antroido, tanto o sábado como o domingo. E tamén quen aproveitou o paseo para degustar as tapas elaboradas por Antonio Díaz con ovos de galiña de mos, tenreira cachena ou carne de poldro de razas galegas no local de Boaga. Asemade, esta exposición dos colectivos de Boaga e Puraga foi tamén un rebulir de xente durante a fin de semana, con exemplares de ovella de cabra galega, galiña de mos ou cabalo de pura raza galega, con especímenes de criadores vidos de Ortigueira, Cerdido e incluso das Pontes. Por suposto, a música foi tamén todo un aliciente durante a fin de semana, cos pasarrúas de Nocómbaros, Trevillas, Axóuxere ou Canabella, e unha verbena na noite do sábado de Antroido, coa actuación da Orquestra Marbella. Outro dos grandes atractivos foi a degustación popular de cocido con racións deste prato tan típico do Antroido e que preparou o catering Trastoi no patio de Santa María. Unha acción que incluso houbo quen se animou para levar para a súa casa. Un gran sabor de boca Antroido que completou xa a tarde o concerto das artistas Uxía e Selina da Piedade e que lograron captar a público local e visitante nun recital coa Lobi como escenario. De Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, a ponte, a ponte, a ponte, é para atravessar. De Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, a ponte, a ponte, a ponte, é para atravessar. De Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, a ponte, a ponte, a ponte, é para atravessar. De Brasil a Cabo Verde.
ponte a ponte. E para atravesar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, a ponte, a ponte, a ponte. E para atravesar de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal, de Brasil a Cabo Verde, de Galiza a Portugal. En resumo, 2 días para desfrutar das Pontes, da súa gran gastronomía e da multitude de actividades que a nosa vila ten para ofrecer tanto a veciños como a visitantes de toda a contorna. Un dos grandes atractivos desta Feira do Grelo foi o certame de cestas. Había máis de 3.000 euros en premios que se repartiron aos 16 produtores e produtoras que se animaron a participar nesta convocatoria. Sí que é verdade que temos menos produtores que o ano pasado, pero a calidade do Grelo foi excelente. As Pontes volvía a ser todo un reclamo do Domingo de Antroido e que a súa Feira do Grelo os 44 anos que leva en marcha é xa toda unha tradición para os fideis deste produto. Un ano máis, o punto forte da programación deseñada das Concellerías de Turismo e Cultura foi o certame de cestas, unha convocatoria que, male os males augurios destas semanas atrás que apuntaban a unha produción escasa, lograba reunir a 16 produtores e produtoras das Pontes e dos concellos da contorna cun grelo de altísima calidade. E que o xurado non o tivo nada fácil para escoller as propostas gañadoras que se repartiron uns interesantes premios de entre 75 e 400 euros. As Pontes, Monfero ou Xoermade foron algúns dos puntos de procedencia deste típico manxar do Antroido galego e onde o primeiro premio dotado con 400 euros foi para Iván Ledo, do colectivo Vieiteiras. En segundo lugar quedaba Begoña Carballeira da marca Horta de Vego, que se fixo cun premio de 300 euros, e a mellor terceira cesta foi a dun vello coñecido, o pontés Daniel Romeu, que lograba un premio de 200 euros. E agora sí, vamos xa co primeiro premio de 400 euros e é para o veciño de aquí das Pontes, para Juan Ledo Filgueiras. Un aplauso para el favor. Iván Ledo Filgueiras. Tamén se repartiron 5 accesis de 75 euros cada un e que o xurado decidiu otorgar a Lucía Souto, Raquel Pardo, Mariluz Vázquez, José Bouza e María José Castro. E, por suposto, un ano máis se recoñecía a originalidade de algunhas das propostas á hora da súa decoración, co premio Alexandre Pérez Sindín, e que recaía na proposta da monferesa María Victoria Buján, que se fixo non só cun premio de 300 euros, senón tamén cunha peza única de artesanía local elaborada un ano máis polo colectivo de Amigos da Madeira. As concelleiras Lorena Tenreiro, Elena López e Ana Pena, xunto cos membros do xurado Monserrat Castelu, Francisco Monasterio e Carlota Prieto, foron os encargados de facer a entrega dos premios ás gañadoras e gañadores desta edición. E para pechar o Antroido Pontés, nada mellor cunha nova edición da Cabalgata de Entroido pasado martes, unha cita que lograba reunir a máis de 500 participantes polas rúas do centro urbano e que os premios foron do máis atractivos. 7.500 euros en xogo que se levaron distintas carrozas, disfraces individuais, tanto de meniños como de público adulto. As Pontes pechou a festa do Antroido por todo o alto da man da súa tradicional cabalgata de disfraces e que, ao contrario que en 2024, permitiu ategar de cor, originalidade e moita festa ás rúas do centro urbano. Disfraces, carautas e propostas de todos os tipos e máis de 500 participantes se sumaron a esta convocatoria de despedida do Carnal en a que se repartiron 7.500 euros en premios. Animais, seres prehistóricos ou de lenda, propostas moi do día a día como unhas aspiradoras intelixentes, protagonistas dos contos de fadas ou incluso algunha que outra homenaxe ás profesións de toda a vida, atecaron de cor o percorrido deseñado polo Departamento de Cultura e que tivo como punto final a carpa do Colexio de Santa María. Traxes que lle puxeron moi difícil ao xurado para escoller as mellores ideas desta edición e que deron conta da gran calidade dun desfile que fixo as delicias do público que, male ao frío e o vento, se animou a desfrutar desta convocatoria. Así as cousas nas categorías infantil vencían a bailarina e a arca de Noé en individual, mentres que en parellas os dous premios foron para as fufuchas e o nacemento dos poliños. A eles sumáronse os 20 premios que se repartiron entre a modalidade de meniños e onde tamén tivemos propostas para todo tipo de gustos. En adultos o primeiro posto foi para a colección de 2025 en categoría individual e en parellas para o adiviña adiviñanza. E como novidade, na categoría de centros escolares resultaba gañadora a proposta do Ei Pizza. En grupos de adultos o primeiro posto foi para unha fotografía en branco e negro na modalidade de 4 a 10 compoñentes e nas nadadoras de sincronizada, neste caso na categoría de máis de 10 integrantes. Para pechar a mellor carroza foi a de arte mandarino.
Visitamos agora o Colexio da Madalena porque non todos os días se celebra o 50 aniversario dun centro educativo da nosa vila. Para precisamente conmemorar esta data o 21 mes de abril, na dirección do centro educativo van poñer en marcha unha xornada do máis especial. O obxectivo é celebrar un gran xantar popular con máis de 1000 asistentes, con música, sorteo de agasallos e tamén unha exposición na que se recolle o percorrido deste centro educativo. O Colexio da Madalena está de enhoraboa, xa que non todos os días un centro educativo celebra as súas bodas de ouro. Unha data que no centro non van deixar pasar e que toca festexar por todo o alto cunha xuntanza á altura de tan emblemática data. Así, para o vindeiro mes de abril, concretamente o día 5, vai ter lugar un xantar e unha festa de cumpleanos á altura destas 5 décadas de actividade lectiva, en a que a organización conta con reunir a preto de 1000 persoas. A xornada contará cun xantar popular, dende as 2 da tarde, no propio centro, en o que poderán anotarse alumnos, exalumnos, familias e docentes, tanto xa retirados como os que a día de hoxe ainda imparten clases no centro, ademais de calquera veciño ou veciña ligado a este colexio da man das súas actividades. De feito, xa é posible inscribirse con tan só facer o pagamento do mesmo na conta habilitada para tal fin na entidade a banca e entregar o xustificante de pago na Secretaría do Centro nas tardes do luns. Pero ademais de disfrutar esta xornada de convivencia gastronómica, o programa da festa vai incluir sesión vermú, exposicións, animación para os máis pequenos, un DJ que amenizará o baile do serán, sorteo de agasallos e até un fotocall co que rememorar esta convocatoria. Todas as persoas interesadas en participar ou ter máis información tamén se poden achegar á Secretaría do Colexio ou ben telefonar o 881 930036. Visitamos agora a unidade, neste caso de Cáritas Parroquial aquí nas Pontes, porque pasado venres quixeron poñelo foco no importante mercado de trata de seres humanos que temos aquí no noso país e que é un tema totalmente descoñecido. Para iso, poñen en marcha unha interesante xornada que estivo dirixida polo pontés Roberto Ferreiro. Malia que pode que non o teñamos a carón da nosa casa ou que non vivamos en primeira persoa esta problemática, a trata de mulleres e a prostitución son dous problemas moi do día a día e aos que non se lles dá a visibilidade que merecen. Precisamente para rematar con ese descoñecemento e para dar conta deste fenómeno, dende a Unidade Pastoral de Cáritas Parroquial das Pontes celebraron a pasada semana unha xornada informativa que estivo dirixida por Roberto Ferreiro Imil. O pontés do Centro de Día Ferrolán das Oblatas, en o que se traballa directamente coas vítimas da trata de persoas e explotación sexual, deu conta de algúns dos casos que chegan a este centro, a maioría mulleres de países do leste que buscan en España unha acción laboral e unha vida mellor, pero que nada máis poñen un pé no noso país, vense obrigadas a prostituirse para gañarse a vida ou para poder enviar algúns cartos ás súas familias. Ferreiro explicou moi polo miúdo as técnicas e maniobras que empregan as mafias para captar a mulleres coa fin de explotalas sexualmente e aproveitarse da súa precaria situación económica. Los países ricos es donde los hombres tenemos dinero para pagar por sexo y es donde las redes saben que pueden sacar más beneficio. Por eso son esas corrientes. O sea que ahí todavía se está reafirmando más el abuso de la vulnerabilidad. Lo que os decía antes, el 94% de personas que están sufriendo esta violencia son mujeres. El 94%. Sí que hay un 6% de hombres, pero también es importante señalar que la gran mayoría de los hombres que son tratados, para el sexo sobre todo, son tratados por hombres, es decir, son los hombres que también pagan por tener sexo con hombres. Es decir, los hombres al final siempre somos los protagonistas negativos en este espectáculo. Vale, la Unión Europea, los últimos datos del 2022, hablan de que alrededor de 20.500 personas han sido víctimas de trata en Europa. Bueno, han sido identificadas. O coordinador das Oblatas tamén explicou como se traballa con esas mulleres que deciden denunciar a súa situación e tratar de deixar atrás este mundo. Un proceso no que non só interveñen voluntarios do centro, traballadores sociais ou abogados, senón tamén psicólogos e terapeutas para dar respaldo a aquelas persoas que teñen o valor de abandonar o mundo da explotación sexual. Unha xornada que serviu para abrir os ollos das persoas que asistiron a esta convocatoria e que tamén aproveitaron os minutos finais da mesma para solventar as súas dúbidas e inquedanzas sobre este sórdido mundo e que lamentablemente leva nome de muller e que move 40.000 millóns de euros ao ano. E máis cousas, neste caso, para o público máis pequeno da casa, porque tralo parón do Entroido chegaba novamente a nova edición do Xoves na Biblio. Onte visitaba a Casa do Peso Luís Vallecillo.
O xoves na Biblio non se toman descanso nin no Antroido. E tralo mércores de cinza, onte regresaba a actividade este popular programa impulsado dende a Biblioteca Municipal Ribera Rouco. Foi co espectáculo Neofalante da man de Luis Vallecillo, que deste xeito quixo festexar as súas 2 décadas de residencia en Galicia. Unha montaxe con música, contos e humor, no que Vallecillo convidou a pequenos e adultos a desfrutar das vantaxes da lingua galega mediante cancións e moitos bailes nos que logrou a participación tanto dos máis pequenos como dos seus papás e mamás. Máis difícil. E tras desta cita, a vindeira semana teremos a Inma Soto, neste caso na propia biblioteca, coa súa proposta Xela Aventura na Fraga, un contacontos dirixido a maiores de 3 anos e para o que será necesario anotarse previamente. E da música e os contos ao cine, porque temos 2 novas propostas esta fin de semana na Casa do Peso. A primeira delas protagonizada por Angelina Jolie, ese biopic de María Callas, e unha segunda para os máis pequenos da casa co filme de animación Salvajes. A historia dunha gran figura da música en filme de aventuras para os máis pequenos van ser os protagonistas da carteleira que esta fin de semana chega á sala de proxeccións da Casa do Peso. Así, para o público adulto, tenemos o biopic dedicado a María Callas con Angelina Jolie dando vida á gran cantante neoyorquina de ópera. Unha revisión da súa tráxica vida sentimental e profesional baixo a dirección de Pablo Larraín que poderemos desfrutar ás 7:30 e 10 da noite mañá e o domingo dende as 7:30 da tarde. ¿Qué sentía al estar en el escenario? Una exaltación, una embriaguez total. A veces creía que el escenario mismo ardería. A veces sucede esto. Me refiero a lo que está sucediendo ahora. Hay un punto en el que la seguridad en uno mismo se convierte en locura. ¿Le parece bien el piano colocado así, señora? No está bien. Pero seré buena. E a proposta para o público máis novo da casa chega da man do filme de animación Salvajes, unha produción suiza ambientada en Borneo cunha rapaza de nome Keira que acolle a unha cría de orangután a que deberá protexer dos cazadores furtivos e daqueles que queren explotar todos os recursos naturais da selva. ¿Tu familia viene de salvaje? Me estás avergonzando. ¡Selay! ¡Vuelve, lo siento! Has llegado a tu destino. ¡Hola! ¿Hay alguien ahí? Hola, prima. ¿Y ahora cómo volvemos a casa? Bueno, sígueme. ¡Selay! ¡Tenemos un problema! El oso no es nada, le tiro que se mueva. Durmamos aquí. Salvajes proxectarase mañá ás 5 da tarde e contará tamén o domingo cunha segunda sesión, tamén ás 5. Como sempre, as localidades xa se poden adquirir na web www.aspontes.sacatoentrada.es ou ben na propia billeteira da Casa do Peso media hora antes de cada pase. Busca la luz. Cambiamos de asunto, falamos agora de música, neste caso da Escola de Música da Banda Cultural e Recreativa que quixo tamén festexar o Antroido do mellor xeito posible da man da música. Ao longo destes últimos días estiveron a desenvolver distintas audicións onde todos os participantes acudían disfrazados. Unha festa que se pechaba na xornada do sábado cun concerto dos conxuntos e da banda xuvenil. A Escola da Banda Cultural e Recreativa tamén quixo celebrar por todo o alto a festa do Antroido. De feito, durante toda a semana, os alumnos e alumnas do centro, xunto co corpo docente, foron cumprindo cos mandados do MECO. Incluso nas diferentes audicións que durante estes días protagonizaron os estudantes de clarinete, piano, trompa ou bombardino. Como colofón na xornada do sábado, os distintos conxuntos do centro e tamén a banda xuvenil, baixo dirección de Tamara Soto, protagonizaron un concerto aberto ás familias e ao alumnado da escola, e no que ademais de varios temas que estiveron a ensaiar neste trimestre, tamén incluíron varias cancións relacionadas co Antroido.
Como fin de festa, todo o alumnado da escola protagonizou un desfile de disfraces e carautas do máis entretido para pechar esta homenaxe a Don Carnal. E hoxe nos deportes, falar da nosa vila e do mundo da velocidade, porque 3 probas incluídas no Campeonato Autonómico de Motociclismo servirán para dirimir o gañador ou gañadora da Copa de Velocidade das Pontes, unha competición pioneira que se vai desenvolver aquí na nosa vila con dúas, neste caso, carreiras que se van disputar os vindeiros meses, máis un adestramento dos que sairán os nomes dos gañadores deste trofeo pontés. A Copa Galega de Velocidade tamén se vai facer sentir nas Pontes e que o Circuito Municipal de Cars acollerá varias das probas do calendario oficial dunha competición que a Federación Galega de Motociclismo presentou hai uns días. O campeonato dividirase nas categorías Mini GP, Pitmotar, Minimotar, Superbike, Superbike Master 30 e Scooters, e sumaron un total de 10 citas a disputar nos circuitos das Pontes, Forcarei, Salamanca, León, A Pastoriza e Burgos. Na nosa vila temos ata 3 convocatorias, os días 15 e 16 de marzo e o 6 e 7 de setembro, ademais do 19 de abril, aínda que este último vai ser unha xornada de adestramentos dos que irán saindo os gañadores da primeira Copa Concello das Pontes, que conta coa organización do equipo VF Timing. O calendario autonómico completarase cos trofeos de Forcarei os días 22 e 23 deste mes e o 4 e 5 de outubro. Os interautonómicos de Burgos, Salamanca e León, que se disputarán os días 19 e 20 de abril, 14 e 15 de xuño, o 13 e 14 de xullo e o 30 e 31 de agosto respectivamente, e o campeonato de Pastoriza, que está programado para o 19 e 20 de xullo. Agora sí, poñemos punto final a esta semana, como sempre, agradecerlles a súa confianza neste medio e nos emprazaros a unha nova cita, venres que ven, 9:30 da noite, aquí en As Pontes hoxe, na televisión local das Pontes. Teñan moi boa semana.